Noia coñeceu en profundidade o que esconde As minas dos ingleses San Fins, libro de Joan Evans, traballo que conta co Premio de Investigación Buxa. O edificio do Casino de Noia abriu as súas portas este venres para acoller a presentación do libro As minas dos ingleses San Fins, de Joan Evans. Nesta ocasión, o acto mensual da Asociación Cultural Barbantia afondou neste traballo que conta co Premio de Investigación Buxa 2023-2024. O libro remóntase ao 1897, sendo a familia Burbury de Inglaterra a primeira propietaria das minas de San Fins e abarca a súa historia ata a Primeira Guerra Mundial. Quen pensa que as minas se chaman así porque os ingleses lle puxeron ese nome a minas, só que efectivamente o topónimo xa existía con antecedencia. Este libro, non, que trata sobre todo entre 1880 a 1914, é o período onde son os ingleses os que desenvolven esa mina. E de feito seguiría sendo minas dos ingleses ata o 39. Na Barquiña, en Santa Cristina, en Barro, incluso algunha xente pode lembrar da zona de Albariza, houve minas, que estiveron explotándose non só durante a Segunda Guerra Mundial, mas tamén ata os anos 50. E de feito por ali ainda hai algún problema, ainda fai pouco que houve derrumbes. E o curioso é que, ainda que a fama depois se levou a mina de San Fins porque foi a que tivo máis desenvolvimento, en realidade os primeiros rexistros non só dos ingleses senón que das familias que viñeron antes do que eles foron precisamente en Santa Cristina e na Albariza e tamén na Barquiña. Unha das cuestións nas que se afonda é na busca de respostas e como e por que chegaron a tal usame dende Santander familias inglesas. Varias hipóteses, unha delas é Fontán a xente coñece como xeógrafo, aquí tamén tiña intereses pola fábrica de papel, e aquí tamén investigou, estando en Noia, só que el tamén estivo detrás, foi deputado, estivo detrás da primeira lei de minas, da creación do corpo de enxeñeiros de minas, entón sí que tiña unha vinculación con iso, e non sería imposible, ainda que non o podemos demostrar a día de hoxe, que no tempo en que estivo aquí, pois puidera tal vez constatado eses indicios, só que a día de hoxe non o podemos afirmar. Esta conexión entre San Fins e Inglaterra viuse reforzada na Primeira Guerra Mundial, onde era clave o wolframio para crear aliaxes para aceiros especiais. Entón, digamos, ata a Primeira Guerra Mundial, a produción de wolframio especificamente que se producía tanto en Fontao como en San Fins, íbase refinar a Londres, nunha planta metalúrxica en Londres, só que despois eso iba para Alemania, iba para a industria pesada, Alemania, tanto para facer ferramentas, pero tamén xa nos anos anteriores ao inicio da Primeira Guerra Mundial para todo ese desenvolvemento armamentístico. En ese sentido, o wolframio sigue tendo ese tipo de usos. No seu proceso, o mineral tiña que ir dende San Fins ata Carril e parte do percorrido facíase en carros ata Burata. Digamos, por ali na zona de Beluso, entre Tarajoña e Boiro, e desde ali iba en barca ata Carril, nuns tanques, nunhas zonas, digamos, ali onde estaban habilitadas para cargar. Entón, obviamente, ese tamén o camiño que fai Borlás, este erudito, digamos, córnico, cando fai a súa primeira visita a San Fins, e ao cal lle debemos a primeira foto das minas de San Fins, non sei se me podo dicir tamén de Lousame, desde logo de San Fins, que é a que tedes aquí, que é a foto do cuartel de traballadores que está nas revoltas, que é de 1897, que aparece no seu libro, que lle debemos a Borlás. Tamén se afondou na actualidade da mina e da súa situación logo de que unha nova empresa quixera explotala, o que xerou protestas entre a sociedade, algo que tamén se vivía hai máis dun século. Ten máis de 120 anos despois destes escritos da xente, descubriuse que todas os manantiais e todas as traídas de auga en Fontao estaban contaminadas por arsénico, con niveis moitísimo máis altos do que, digamos, están permitidos para auga potable, e ao final o Concello de Vila de Cruces tivo que facer unha traída para traer auga desde lonxe para ter auga en condicións en Fontao, non? E isto é un pouco o problema que ten a minería metálica, porque non se trata de pechar a mina e que, digamos, os problemas se van, digamos, porque o que xera esta contaminación, tanto en Fontao como en San Fins, son, digamos, a exposición dunha serie de zonas de mineralización, de filóns, ca auga, co oxígeno, eso xera, digamos, augas que están contaminadas ou que teñen en disolución eses metais pesados.
O concelleiro de Cultura nollés, José Pérez, pechou o acto agradecendo o traballo feito tanto por Barbantia como polos escritores. Agradecer a labor un pouco de investigación de calquer persoa que queira ter inquietude, sobre todo neste caso polo patrimonio industrial. Agradecer aos que podamos ler e aprender un pouco máis en isto, poder defender algo con honor e con orgullo. E tamén hoxe públicamente quero agradecerche a ti personalmente que en esa labor de loita, que non deixe de ser unha loita, os que fostes capaces posiblemente vós e os que nos pudamos arrimar un pouco a eso, pero máis vós desde as sociedades, asociacións que defendedes o medio ambiente de parar algo posiblemente injusto. A presentación estivo encabezada pola presidenta de Barbantia, María Jesús Blanco, e contou tamén coa presencia de Manuel Lara, responsable de Buxa, e do historiador e escritor Xerardo Acrafoxo.